Ola, bos días. Hoxe imos ler a Mateo, capítulo 12, versículos 38 a 45. E di así: Entón respondéronlle algúns escribas e fariseos dicindo: Mestre, queremos ver un sinal da túa parte. Pero respondendo el, díxolles: Unha xeración perversa e adúltera demanda sinal, e ningún sinal lle será dado, senón o sinal de Xonás o profeta. Porque como estivo Xonás no ventre do gran peixe 3 días e 3 noites, así estará o Fillo do home 3 días e 3 noites no corazón da terra. Os homes de Nínive levantaránse con esta xeración no xuicio para condenala, porque eles se arrepentiron coa predicación de Xonás. E mirade, alguén máis grande que Xonás está aquí. A reiña do sur levantarase con esta xeración no xuicio para condenala, porque ela veu dende os confíns da terra para escoitar a sabedoría de Salomón. E mirade, alguén máis grande que Salomón está aquí. Pero cando o espírito inmundo sae dunha persoa, percorre polos ermos buscando descanso e non o atopa. E entón di: volverei á miña casa de onde saín. E cando chega, atopa desocupada, barrida e ordenada. Vai entón e toma consigo outros 7 espíritus peores que a él e entrando viven ali. O estado final daquela persoa resulta ser peor que o primeiro, e así será tamén con esta xeración perversa. Bueno, esta era a lectura, e agora a ver o que nos pode decir. Eu creo que nesta lectura, nos primeiros versículos, os fariseos pídenlle a Xesús unha sinal. E el respondeulle que só lle daría a sinal de Xonás, que estivo 3 días no ventre dun peixe. E este era o adianto do que estaba por vir, que era a morte e a resurrección de Cristo no terceiro día. Fai especial mención a Xonás e a raíña do sur. O primeiro, polo arrepentimento do pueblo de Nínive, e o segundo, pola búsqueda de sabedoría da raíña en Salomón. Xesús pídelle aos fariseos que se arrepintan dos seus pecados e que confíen na súa sabedoría. Por último, para min, persoalmente era a parte máis complicada, poño un exemplo coa expulsión dun demo do corpo dunha persoa, ao cal, ao ser expulsado, vaga polo mundo, pero decide volver e atopa a súa casa desocupada, barrida e ordenada. Ao velo así, toma outros 7 espíritus peores que a él e o estado final da persoa é peor que o primeiro. Nesta parte, a min pareceme importante remarcar as palabras desocupada e adornada. Porque de que sirve ser librado dun espírito se non ocupa a súa alma aceptando a Xesús e logo adorna cun estudio da palabra, adoración e oración? Estes conceptos son claves na vida dun cristiano. Polo tanto, acepta a Xesús como o teu Salvador, ríndete e sígueo a Él. Esta será a alarma da túa alma. Que teñades un gran día.